Ademais de permanecer na casa para evitar os contaxios polo COVID-19, varias son as recomendacións básicas que as autoridades sanitarias aconsellan adoptar como medida de autoprotección. A primeira delas, lavarse as mans a cotío, ben cun desinfectante de mans a base de alcohol ou ben con auga e xabón. Así mataríamos o virus. A mellor medida para prever o COVID-19 e outras moitas enfermidades é lavar as mans con moita frecuencia, porque así evítase o levar esas gotas á boca, ollos ou nariz. O tusir ou esbirrar, cubrirse a boca e a nariz co cóbado flexionado ou cun pano de un só uso, que logo desbotaríamos para evitar a propagación dos xermes. Usar un pano desbotable e tiralo a continuación. Se non dispoñemos dun pano, pois non se recomenda tusir sobre a man, senón tusir sobre o interior do cóbado flexionado. Outra das recomendacións pasa por manter unha distancia coa outra persoa de alo menos 1 metro, evitando ademais tocarse os ollos, a nariz ou a boca. En caso de febre, tose ou dificultade para respirar, deberase chamar ao teléfono 900 400 116 para consultar calquera dúbida, ou o 061 para casos graves e de emerxencias.